No vídeo anterior fixemos un anaquiño de tea que era o tafetán, o ligamento que tiña como patrón dos fíos de trama e dos fíos de urdime. Este ligamento é o que temos aquí xa feito. Este ascensor era para subir un dos lizos que aprendimos a facer. Agora, o que imos facer é un segundo ligamento moi coñecido, que é o ligamento de sarga. Este ligamento emprégase, por exemplo, nos pantalóns vaqueiros. Imos deixar este tecido aquí, pero imos comenzar cunha sarga. Para iso xa non nos vale este ascensor de lizos que temos aquí, así que temos que cortalo. Cortamos e imos comezar a facer un novo separador de lizo, pero primeiro imos estudar como é o noso ligamento. Imos estudar como sería o primeiro lizo, correspondente á primeira fila. O primeiro lizo será a disposición de fíos de urdime que teñen que estar por enriba da trama. Neste caso, a trama estará por enriba, por debaixo, por enriba, por debaixo, por debaixo. Así que imos coller esta separación que temos aquí. Por enriba, tomo, tomo, deixo, deixo, tomo, deixo, deixo, tomo, deixo, deixo, tomo, deixo, deixo. Se vos fixades, é un patrón que ten unha repetición de 3. Por tanto, para poder repetirse completo nun tecido, a urdime terá que ter un número de fíos múltiplo de 3. Eu escollín 12 fíos que é múltiplo de 3. Se teño entón 12 fíos e un patrón de 3 urdimes, o ligamento vais a repetir 12 dividido entre 3, 4 veces. Este é o primeiro lizo, así que collo un separador e alzando xa tería a miña primeira calada. Vou a deixar separada aí enriba e vou empezar a facer a segunda calada. Deixo unha marca aquí para que saibamos que calada estamos a facer. E agora, neste caso, a primeira urdime está por encima. Deixo, tomo, deixo, deixo, tomo, deixo, deixo, tomo, deixo, deixo, tomo, deixo. Sempre me vai quedar, neste caso, a primeira por enriba, despois por debaixo, por enriba, por debaixo, e volvemos a repetir o patrón, porque é o inicio do novo patrón. Por debaixo, dúas por enriba, esta é a segunda das caladas. Así que lle colocamos outro separador, e este segundo separador corresponde á segunda calada. E agora vamos facer o terceiro. Neste terceiro vou a ter dous fíos de urdime por debaixo, un por arriba, dous por debaixo, un por arriba, debaixo, arriba, debaixo, arriba. Esta é a terceira calada do meu patrón. Colocamos o separador e xa temos os 3 separadores. Como vos dixen antes, non podo tecer nin o primeiro nin o segundo. Solo podería tecer o primeiro aquí. Por tanto, para poder tecer estas 3 caladas, preciso facer ascensores de lizo. Así que vou facer un ascensor de lizo aquí e outro aquí. E repito o mesmo que no vídeo anterior, para facer os ascensores, vou ter que facer aquí un, pero podería facer varios se a miña urdime fose máis grande. Así que imos comenzar cun separador de lizo
Para a terceira calada, collemos un fío de algo máis de metro e medio. E empezamos a facer o noso ascensor. Para ver como se fai detalladamente, podes consultar o primeiro dos vídeos. Atamos. Xa rematamos o ascensor de lizo. Este é o primeiro, este é o segundo, este é o terceiro. Vou indicar que este ascensor de fío con fío vermello para indicar que é este, a terceira calada. Así que imos facer outro con outra cor para non confundirnos ou non facer de branco. Repetimos o proceso. Atamos, asegurámonos de que queda ben feito. E agora imos repasar o que temos. Este é o segundo, fixe un ascensor da terceira en vermello. Este segundo voulle colocar un fío branco. E xa teño a secuencia completa. Quito os separadores, porque xa non os preciso. E o que vou facer agora é empezar a tecer. Onde rematamos de tecer o tafetán antes, agora imos comenzar co tecido de sarga. Imos comenzar a tecer entón a sarga. Comenzamos pola primeira fila. Collo o primeiro separador e podo levantalo porque teño ascensores. Os ascensores non apretan o fío e podemos levantar perfectamente. Levanto primeiro e podemos velo que hai espazo para pasar a nosa lanzadeira. Por aquí. E acabo de rematar a primeira calada. Como veño dun tafetán, esta primeira calada se me desfixou un pouquiño. Por non arranxar un pouco a man. Aí. E agora tería que pasar a segunda calada, a branca. Así que levanto o lizo branco, coloco o separador, alzo e paso a miña lanzadeira. Agora tócame, peiteo. Agora tócame o segundo ascensor. Levanto. E paso a miña lanzadeira por debaixo. Coloco, peiteo. Como fixen a última, volvemos a primeira, a esta. Alzo, paso a miña lanzadeira. Peiteo. Separo. Segunda volta. Levanto o ascensor branco. Pasamos o separador. Alzo. Paso a miña lanzadeira. Peiteo con outro separador. Quito separador, ascensor vermello, levanto, paso un separador, alzo, paso a lanzadeira, peiteo e imos novamente coa primeira calada.
Alzo. Alzo. Paso a la azadeira. Peiteo para que quede uniforme. Agora apenas estamos peiteando porque nos interesa que se vexan ben as diferencias entre as diferentes caladas. Segunda fila, ascensor branco. Levanto. Alzo. Pasamos a la lanzadeira. Peiteamos. Terceira calada, ascensor vermello, alzo, separador, alzo, paso a lanzadeira, peiteo, e volvemos a comenzar. Comezo polo primeiro. Alzo. Paso a lanzadeira. Peiteo. Segunda fila. Ascensor branco. Separo. Alzo. Paso a lanzadeira. Peiteo. Terceira fila. Levanto o ascensor vermello. Alzo. Paso a lanzadeira. E así podo continuar facendo o meu tecido de sarga. Vedes que este tecido que amosamos aquí, é diagonal, igual que o patrón do meu vaqueiro, trama diagonal. O tafetán era tomo deixo, tomo deixo, tomo deixo, neste anaco é un pouco máis apretado, esa é a diferencia, e aquí é diagonal, me dá a configuración da trama. Aí. E vaise repetindo ao longo de toda a ordime. Neste caso teño unha sarga. Esta sarga vou na tecer empregando tres lizos. Está o primeiro lizo, este. O segundo lizo, o que se levanta co ascensor branco, así, e o terceiro lizo, o que se levanta mediante o ascensor vermello. Lembramos que nun tea real estes lizos levantanse con pedais. Por tanto, para construir unha sarga, eu precisarei un tear que teña tres lizos. Un, dous e tres.